Lugo é o punto de partida do circuito de feiras de produtos ecolóxicos certificados de Galicia. Unha vintena de empresas porán a venda dende o venres ata o domingo alimentos co etiqueta do Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia. Recalcar que esta certificación é 100% fiable, unha palabra que me gusta moito dicir e que a mí me encanta, pois é esa acreditación que mantén o Consello Regulador ante ENAC, a Entidade Nacional de Acreditación, pois que nos dice que estamos sendo imparciales e que facemos completamente ben as cousas de cara a esta certificación. Durante a fin de semana na Praza Maior haberá degustacións, catas, debates, obradoiros para nenos e demostracións culinarias para chegar os produtos ecolóxicos aos consumidores. Son 21 operadores inscritos no CRAEGA, dos cuales 7 son industrias, 4 gandeirías e 10 agricultores, e que ademais creo que o que se intenta tamén é buscar esa diferenciación do producto de proximidade que ten o seu mercado, que é bon e positivo, pero do que é agricultura ecolóxica, ¿no? Que ten outro valor engadido. A produción ecolóxica experimentou nos últimos 8 anos un importante crecemento en superficie, volume de ventas e operadores. A provincia de Lugo representa a metade da superficie certificada en toda Galicia, que supera as 20.000 hectáreas. A agricultura ecolóxica pensamos que é un sector que, ademais de dinamizar económicamente, pon en valor eses recursos dun modo sostible. Polo tanto, potenciamos no pasado e seguiremos potenciando ese sector. Baixo a denominación de Ágora Verde, as feiras continuarán o longo do verán e no outono nunha decena máis de localidades galegas.